Boa noite a todas e todos. Se estamos vendo na hora que se tería que ver o acto que pecha o Flip 2021, e que nos facer desta mesa unha especie de momento de encontro entre distintas partes da cultura. Temos con nós a María Ernesto en representación de moitísimas cousas, pero sobre todo da parte teatral, a Camilo Franco en representación da escrita, do exercicio da escrita, a Maribel Tato en representación das libreiras e libreiros e a Anxo Lorenzo en representación da música. Coido que das propostas que se fixeron até o momento é unha mesa integradora desde o punto de vista que temos distintos aspectos da cultura e vamos a tratar distintos aspectos da cultura no mesmo momento, non agrupados según afinidades, ainda que todos teñen en común que se dedican á cultura. Así que benvidas e benvidos a todos, moitísimas gracias por aceptar este atraco a man armada, no que insistimos, pero vos sodes os que decidides hasta que punto confesades o que queredes confesar. Eu sempre intento facer unha serie de preguntas, pero a idea é que pensemos un pouquiño tanto na nosa labor como creadores de cultura, como creadoras de cultura, ata 2019, ese momento de marzo de 2020, e agora que estamos en marzo de 2021, como vemos as cousas. E creo que hai que darlle unha doble vertente. Por un lado, o noso labor como creadores de cultura, e por outro lado, pensar no que chega ao outro lado das cámaras e ao outro lado da butaca e ao outro lado da persoa que está escoitando un concerto. E que a esas persoas, ou eu propia, cando somos espectadoras, ás veces nos gustaría poder coller unha especie de bisturí mental, abrir e ver que hai detrás. Sobre todo porque, como decía Idris Elba, pois nunca é tarde para saber a que te queres dedicar. E ás veces non sabemos nin que preguntas temos que facerlle esas persoas que estades aí ofertándonos tanto. Entón, a primeira pregunta que vos lanzo, e vamos a ir así un poquinho en orde contestando, é en que momento decidimos optar por un traballo relacionado ca cultura? Cal foi ese momento de facer clic e decir e teatro, ou clic e decir, vale, son xornalista, pero tamén quero comunicar a través da literatura, ou vou abrir unha librería pese a que teño unha carreira e podría optar por outras opcións, ou eu quero dedicarme á música, e nese caso a música tradicional, non? De todo o elenco musical que temos, en que momento unha persoa decide, non, isto é o que quero facer. Bueno, empezamos polo meu lado, sempre me toca son Ernesto, pola A, sempre empezamos, abrimos as... É que como... Eu teño a sensación de que a primeira vez foi de nena, pero sin unha conciencia clara de por qué, para qué, non? Sino simplemente estas cousas de que escoitabas na casa. Esta nena é moi artista, pero eu non sabía por qué. Me decían aquilo, igual porque me gustaba disfrazarme, imitar, sabes, o sea, outros idiomas, facer personaxes. Entón, eso foi como un primeiro impulso. Despois traballei como todo o mundo, por exemplo, en sanidade, pero xa moi pronto decidín que non era o que quería facer. Entón, sempre quixen estudiar teatro, fume a estudiar a Madrid, teatro, pero as circunstancias me levaron a quixen aprender voz. Entón, houve un montón de anos que me dediquei exclusivamente ao estudio do canto, porque me atrapoume, non, o tema da voz, e estudiei. Entón, bueno, eu sou un pouco muller albóndiga, digo sempre, non sabes? Porque digo un poquito desto, un poquito do outro, un poquito máis alá. Entón, decisión polo teatro, eu creo que dende sempre. Hubo unha, digamos, non é unha desviación, porque foi un complemento que foi o tema da voz, do canto que me atrapoume moitos anos, e deixei o teatro un pouco ao lado, pero xa inmediatamente funo compaxinando, non? Cando os estudos de canto foron os profesionais, digamos, máis serios que fixen naquel momento, e despois funo mesturando con outros de teatro, pero escribir desde pequena, eso sí, ahora, escribir para mí, mi casa e mis amigos, quero dicir, nunca creendo que non son moi resiliente, creendo que tes algo para aportar ao mundo porque escribes, entón, bueno, non sei se con isto empezo ben e contesto algo. Empezas ben porque é a tua opinión, o sea, eso non hai ben ou mal, é o que opines. Ai! Dalle. Pero queres a resposta A ou a B? Porque eu teño dous plás para todo. Pero honesta. Eso non existe, apellidamos Pois a Franco. No, se apellidar Franco non é deshonesto. Digamos que hai unha... Nada do que en realidad foron decisivos vitais foron reflexionadas, porque probablemente
non estaba eu na madurez de tomalas, pero entre as miñas opcións, nas opcións profesionais para alguén que non é moi currante, estaba a construción, a hostelería e o xornalismo. E eu optei pola que menos manchaba o traxe. Logo, despois, hai outro asunto. Ben se ve que eu non era unha persoa con moitas luces, porque senón me dedicaría á electricidade, e que no fondo non souben escoller unha carreira profesional que me salvara os apuros, e chegados a 2021 e no medio da pandemia estaba claro que me equivoquei. Logo, despois hai, xa dentro desa circunstancia, que era unha circunstancia maioritariamente proletaria, hai a decisión de por que descargo hacia a literatura ou hacia o xornalismo. En realidad, creo que é a mesma decisión. Eu son unha persoa tímida e quizáis o exercicio que máis me gustou de toda a vida, porque tamén é o que require menos esforzo, é a observación. Mirar a xente o que fai e por que o fai. E creo que eso, no periodismo, na literatura e na crítica teatral, é perfecto, porque realmente casi non tens que facer nada, fano todos os outros. E eu son moi vago e en ese aspecto creo que era lóxico e que podía facer todo eso coa disculpa de convertilo nunha profesión. E creo que esa é a motivación última. Por que estás mirando todo? Se podías facelo, non, pero estou moito máis cómodo deste lado. E encontrei a maneira de engañar a todo o mundo dicíndolle que eso era unha profesión. E aquí sigo. Maribel, por que Cartabón? Pois Cartabón, a ver, eu fixen enfermería, o sea que non tiña nada que... O sea, que tú non estabas aquí nas aulas e decías de pequena, eu quero ser libreira, non? Non, ni idea. A idea da librería foi do meu compañeiro, o sea que, bueno, os pais tiñan un baixo e, bueno, pois se fai co que queiras con el, bueno. E entón, pois, comenzamos, abrín eu unha papelería. Comenzamos, por eso dai ben o nome de Cartabón, unha papelería. O ano xa estaba o meu compañeiro que el quería unha librería e deixou o seu traballo e se deu para ali. E comezamos ca papelería, pero a papelería non lle gustaba nada, o sea que non era, ele era de libros, porque ele sempre soñou con ter unha librería, porque ele sempre soñou de ter moitos libros para poder ler, porque de pequeno non tiña, o único que tiña era o seu avó, que vía que estaba lendo continuo, e era a Biblia, que era a Biblia. E entón ele sempre soñou con ter unha librería. Bueno, pois se deu para a librería e pasamos de papelería pouquiño a pouquiño, nos fomos facendo daquelas para montar unha librería, pedíanche unha cantidad de cartos que, bueno, para montar os libros, ter libros. E recordo que dixo nada, aquí desfacémonos da papelería, pouquiño a pouquiño, fomos dando un xiro hasta convertila en librería. Entón, dentro da librería, que era o que pensábamos facer? Pois nós sempre era a loita polo país, a loita polo noso idioma, entón sempre foi pensando en libro galego. Pero como o libro galego hai 35 anos non subsistías co libro galego, tiñas que ter o apartado de español para que me dese para alimentar ben o libro galego. E dai parteu todo. Moi ben. Anxo, ti? No meu caso, foi como un flechazo, un amor a primeira vista, no? Na escola había unha banda de gaitas, os chaneiros, entonces ali foi o primeiro contacto coa gaita. Como todos, empezamos coa música tradicional. Logo aquí en Moaña tive a sorte de atopar a Xavier Blanco, un dos primeiros gaiteiros de Semente Nova, que chegamos a ser 60, 70 gaitas aquí no pobo. Claro, pues toda a infancia, digamos, a vivín sempre ben sellado a música tradicional, a gaita. Despois estive no conservatorio con Carlos Núñez, coincidimos tamén, foi o meu mestre, eses anos que estuvo no Conservatorio Superior de Música de Vigo. Despois me coincidiu co boom da gaita, pois as multinacionais buscaban gaiteiro, tive a sorte de editar Espíritu 986, que tuvo moito a repercusión a nivel nacional. Despois hai unha etapa como de experimentación, no? De autodidacta tamén, de buscar o meu estilo, pero sempre coa gaita. Levo toda a vida coa gaita e
o único que sei facer prácticamente a gaita, as flautas e demais instrumentos de soplar, non? Logo saquei 3 discos en solitario e, bueno, sempre coa gaita. E gracias a ela, pois, viaxei moitísimo, vivín experiencias fantásticas por todo o mundo, espallando sempre, pois eso, a gaita galega e a miña música, non? Tive unha sorte de tocar cos meus ídolos que tocaban aquí no Festival Intercéltico, en fin, sempre foi algo natural, como unha evolución natural, non? O flechazo a primeira vista de pequeno, este instrumento é máxico, me encanta, vamos a por el, non? Cando miraba os grupos, que eu quero tocar así e vivir da música, estar en riba dun escenario, crear música, en fin, todo eso me apasiona, non? A verdade que me sinto afortunado de ser gaiteiro e orgulloso de ser galego tamén e de espallar a nosa cultura, as nosas tradicións polo mundo. A min chame moita atención, porque claro, eu sei moitas cousas de vos, entón vou con vantaxe. Pero igual as persoas que nos están vendo non son tan conscientes, e acordome agora dunha cousa que moitas veces me di un xornalista, así que un pouco vago, que podía ter sido hosteleiro, de que en Galicia tendemos moito a facer as cousas ben, pero despois, cando temos que falar delas, somos malísimos promocionándonos ou falando do turismo, non? Que nos din, por exemplo, que praia tan bonita aí no teu pobo, e te, sí, pero en verán hai moito calor e, bueno, tampouco salgan ben, ainda que no fondo estamos moi orgullosas. Entón, chama moita atención, non? Que falades do que facedes con orgullo e seguras de vos propias, pero que vos deixades para atrás pois certa parte da que vemos as espectadoras e que vos admiramos tanto, non? Entón eu vou a pedir agora que eso que pensemos primeiro antes de 2020 é que reflexionemos sobre algunhas cousas peculiares ou distintas que fixestes como creadoras ou como impulsores da cultura. De María Armesto podería dar unha conferencia, pero vamos a ir pouco a pouco. María Armesto, aparte de ser dramaturga, intérprete, cantante, unha muller hipercreadora, unha persoa que sempre está aí tirando da cultura, está relacionada ca Mostra de Teatro de Cangas. Entón, pois, a min gustaríame, e vou facendo as preguntas xa para todos, que ti nos contases un pouco como chegas á Mostra de Cangas, que é a Mostra de Cangas. Esta mesa fala da resiliencia da cultura, como esa mostra vai ano, tras ano, tras ano, tras ano, tras ano, marcando un referente desde aquel momento non que o Grupo Abrente empeza ca Derribadavia e hai ecos de teatro por todo o país, pero Cangas é un dos referentes máis forte, máis resiliente e con máis forza e todas esas dificultades, non? Camilo Franco, aparte de ser xornalista e escritor, a min gustame moito darlle a volta, ser escritor e xornalista. Tampouco se di moito, pero é unha das persoas que se estudan nos másters de escritura creativa, cando se fala da nova literatura galega. Entre outras cousas, por as propostas, parece sorprendido, pero é así, estás no temario, as propostas que el levou a cabo tanto no CEGAC como no Culturgal, con esa proposta de novela, ou naquela mostra do Fidel de Carballo de queres ser un personaxe de teatro, queres ser unha novela, e sempre está buscando ámbitos distintos. De feito, vou non citar de novo, porque a él non lle gusta autocitarse, entón cito eu. Hai unha mesa redonda na que lle preguntan que piden os tempos da literatura, e el di que el non o sabe, que haberá que preguntarle os tempos, pero que en todo caso hai que seguir para adiante. Entón, de onde saen todas esas iniciativas de romper con toda esa iconoclastia da literatura e sair por outro lado? Maribel fala dunha librería, a servicio do país, Cartabón, debe ser dos únicos lugares do mundo onde atopas casi todo o que está descatalogado. Eu teño atopado ali cousas perdidísimas, pero aparte sempre estás facendo presentacións. O sea, eu hai un ano estaba presentando ali un libro e non estaba tomando aquí unhas cañas en Moaña, pero tamén me apetecía tomar as cañas, pero estaba ali presentando un libro con vos, grabando, poñendo as cousas nas redes, e eso son horas que poñedes desde o vosso punto de vista. Me gustaría saber por que sempre estáis nas feiras ou por que sempre se fan presentacións. E, bueno, e a Anxo tamén me pasa o mismo, como persoa que adora a música folk, podería preguntarlle mil e unha cousas, pero se falamos da Mostra Internacional de Teatro de Cangas, como que festivo, a mí o nome costame un montón. Eu creo que se chama outra cousa, así, máis seguida. E temos que falar do Intercéltico, non? O Intercéltico entendo que a cantidade de anos que leva, ti cando eras pequerrechiño, pois mirabas así e decías, eu aí, cos demais, pero en que momento pasaches de eu aí cos demais a que sexas un referente na organización, como pensades, como organizades o Intercéltico, que prima na decisión de traer unhas bandas e ofrecerse cultura a xente? María, vamos.
Bueno, empezando por incorporarme á mostra, eu volvo a Galicia despois de vivir fora, no ano 92, creo que 93, entón empezo a buscar, a coñecer todo o que hai de teatro no país, non? E bueno, aquí trouxome que sempre tiven mozos, por exemplo, de Cangas. É importante. Sí, oye. E o teatro tamén, non? Entón, bueno, viñen a ver espectáculos e Che Mariño, que era a directora da mostra naquel momento, isto foi no ano 97 ou por aí, propúxome empezar a colaborar. Entón, empecé a colaborar ca mostra, non? Entón, esa foi a entrada miña. Depois, o que me dis despois, non? De esa, digamos, traballo constante, evolución da mostra, é que hai un equipazo, non no sentido de que sexamos la hostia de profesional, non, sino que hai xente moi destinada, o sea, con moitas ganas de facer labor, non? De crear cultura e teatro no país, non? Bueno, en concreto no Morrazo, non? Pero por que? Que lle ofrece o teatro á xente? Por que hai esa paixón? Pero podes dicir, fago porque me gusta, pero que lle ofrece? Como convences un espectador de que entre o teatro se non fixo na vida? Bueno, eu creo que seguramente pasa en máis povos de Galiza onde se fan festivales e tal. A xente da Asociación Cultural Siria, que é a organizadora desta mostra, sempre di que colleron este nome insufrible porque un pouco recollendo ese sentir de Cangas que vive moi din que vive moi cara fora, moi aberto, cas portas abertas ao mar, a xente, entón que é moi festeiro. O entroido de Cangas era moi potente, a xente estiven cando con un daqueles mozos nos entroidos de Cangas de hai 20 anos ou 30 que eran fantásticos, non? De comparsas e tal. E entón falan un pouco de que non costou moito, non? Que nese sentido, pensa que era un ermo, non? Tamén a cultura, cando nacen todas estas mostras no ano 84, que hai nacen tres casi paralelamente, non? En Galicia, nese mesmo ano, en casi todo o Estado, E entón era un ermo, entón claro, ofreceron unha posición, partiron dese carácter cómico festivo un pouco porque creían que reflectía como era as xentes da vila de Cangas. E despois a resistencia, pois supoño que porque o público responde, porque a Asociación Cultural Siria ten ganas de facer cousas, porque o humor, ainda que parece que é unha arte, unha disciplina menor dentro das artes escénicas, engancha. E sempre decimos que o humor é saudable. Eu, a nivel personal, resolvo moitísimas cousas a través do humor. Comentaba antes a Camilo unha experiencia dun momento determinado da vida que parece que vas a vivir unha circunstancia complexa ou difícil e sempre aparece un resorte de humor que me distancia do problema. Entón, bueno, eu creo que ese é o éxito tamén desta mostra. Non sei se contesto un pouco. Si está ben, además tivemos un morcego, xa que está Batman con nós, xa que está moi ben todo. Camilo, teatrillo, a experiencia CEGAC. A pregunta exactamente era por que non estou quieto? Exacto. Vale. É que non o sei. O sea, a ver... Pero podes contar o que é o teatrillo para a xente que non o saiba, ou que eso de querer ser un personaxe de teatro? Ao final creo que hai como unha especie de... non quería explicarlo con grandes palabras porque non o son, pero sí que hai como unha especie de rebeldía natural que eu levo contra o meu pai. O meu pai morreu hai moitos anos, pero eu permanecín facendo unha transposición do meu pai hacia a sociedade e hacia calquera que leve un uniforme ou alguén que represente unha figura mínima de autoridade. Eu manifesto xa casi unha rebeldía instintiva, fixen da autoprotección unha rebeldía instintiva e creo que fun como un mal lector, fun un mal espectador, fun un mal periodista, por suposto, son un mal escritor, de feito, e entón sempre estou buscando algo que me libere da percepción de que o que está feito xa non o vou poder mellorar, non? Entón, en realidad sempre estou buscando disculpas para que, posto que eu non son capaz de ofrecer calidad, polo menos ofrezo a diferencia, non? Quer dizer, que é unha estrategia de mercado que leva facendo Ben & Jerry's toda a vida, é dicir, xa non podo facer os millores xeados de vainilla,
pero vounos de facer de vainilla con noces, e o que eu ofrezo en realidad son as noces. Bueno, pois, en ese aspecto, creo que ese o traballo que levo feito, nin siquiera dunha maneira moi científica, sino, bueno, eu sempre me pregunto, que espera a xente? Que espera a xente do que está sucedendo? Que espera a xente do presente? Que espera a xente cando vai ao teatro? Que espera a xente cando anda nun libro? E a miña sensación permanente como observador é que espera moito máis do que se lle ofrece. E que sempre hai na cultura, vamos a personalizar, na cultura galega sempre hai como un exercicio de certa decepción, que procede da propia autorregulación, de non ter a ambición de, joder, somos, dixen joder, perdón, Cantamos. de non saber que ao final temos que ser conscientes de quen somos e hasta onde somos capaces de chegar, e logo ir hasta ali. E eu sempre pensei que na cultura galega hai un problema que non sei se é grave, pero que Feijóo non vai resolver, e é que ao final casi sempre actuamos por asimilación a outra cousa. Nunca somos capaces de dicir, si isto é o que somos, isto é o que imos a defender, para ben e para mal. Si non somos capaces de facer a novela do exilio, pois tampouco pasará nada. Agora ben, é como que o que sexamos hasta as últimas consecuencias. E aí hai que fallar, por suposto, hai que ir fallando no erro, e nunha cousa que eu creo que teño demostrado sobradamente, porque xa estou chegando a senectud, é son moi bo fallando. Pero ainda tes ámbito de mellora. Si, vou mellorar, vou mellorar empeorando, quer dicir, creo que estou aí traballando no erro definitivo. Moi ben, Sí, hasta a victoria final. Pero quero ser consecuente nese erro. E non quero despois que a xente me diga que acertei, por favor. Non, fallei. Maribel, por que tanta presentación? Por que tanta paixón? É que, sabes, ter un servicio cultural na librería, é que, cuidado, que ti faz presentacións na librería e non gañas, non é o económico, perdes en todo caso, ao menos no noso caso, porque podes vender, pero, bueno, pero sabes o que pasa? Que iso intercambio entre o escritor e a librería traes público cantidad de veces que a mellor non mercaba un libro en galego, o sea que tamén que che ven por estar ali un momentiño e tal. E ese intercambio entre o escritor e nos aprendes un montón, porque ti lees o libro e chega o escritor e empeza as entrañas todas do que ti cando ti escribes, pois escribes con unha intención, tes os teus conocementos e todo, e ti estás escoitando e iso a nos sírvanos para unha aprendizaxe e tamén para o público, para vender o libro e saber que libro, porque tamén a cantidad de veces que che poden vir alguén a presentar un libro e diste, bueno, pois este non o recomendo. E é un servizo máis, e despois ese ambientillo cultural que che dá a librería, que logo sais e vas a tomar algo, ese intercambio. A ver, artistas ali, controlas libros, pero non o controlas todo, eu non leo todo o que chega, porque máis con todo o que chega, pois imagínate ti como... E ver ese intercambio entre o escritor e ver ese ambiente cultural na librería, a mí fai moi feliz, moi feliz, moi feliz. Anxo, o intercéltico, que? Pois mira, sobre o intercéltico, facendo así un resumen rapidiño, comeza no ano 85, despois de ir a Lorient con Semente Nova, Cándido Pena, Chiño, alcalde daquela de Moaña, tamén Xavier Blanco, como director da banda de gaitas, e toda a asociación, decidiron pois, facer un intercéltico, unha copia un pouco do que vivimos en Lorient, que era algo moi novedoso para nós daquela, ver esas bandas de gaitas da Bretaña, de Irlanda, de Escocia, bandas de Canadá, de todo o mundo, en fin, unha organización impecable e tal. Entonces, dixeron, por que non facemos algo así en Moaña? E daquela, bueno, pois tampouco a oferta cultural que había nos 80 era moi pouquiña, entonces
o Intercéltico, digamos, que era o evento cultural máis grande que había no Morrazo, con diferencia, non? Tampouco temos un auditorio, non había nada, oferta cultural, moi poucas festas do barrio e tal, pouco máis. Entonces, o festival tivo a súa vida, levamos casi 40 anos de festival sin parar, ininterrompidos, non? Tuvo un pequeno baixón, nos 90, ou quizáis nos principios da milenio, hasta que o novo equipo de goberno que temos en Moaña, pois, desde que colleron eles o mando, digamos que o festival voltou a coller o prestixio que perdera, de algún xeito. E o primeiro que fixeron foi falar con músicos, con xente vencellada á tradición, á música folk, e tal. Nos chamaron a min, a Iván Costa, a Xavier Blanco, para, bueno, que facemos? Como podemos recuperar un pouco o prestixio e o festival que se perdeu de algún xeito, non? Entonces, bueno, desde entonces, 4 ou 5 anos, botamos unha man en canto a asesoramento de grupos de fora. Eu, pola miña experiencia como gaiteiro, son un gaiteiro emigrante, non? Toco o 90% dos concertos os fago fora de Galicia. Entonces, teño moitos amigos, colaboracións con NASA, con Catherine Ticker, con un montón de bandas internacionais de moito prestixio que contacta con eles, a ver se poden vir este ano, tal. Foi un pouco o traballo que facemos, non? Poñer en contacto, pois mira, a ver se este ano pois acaban unhas bandas novas en Escocia ou que encaixan perfectamente co espírito do festival, non? Son cañeiras, un pouco o segredo para min un festival é ter un bo cartel para que o público veña a Moaña e logo ter unha boa produción tamén, como luces, son, é como se no teatro a obra é boísima, pero non podes ver ou escoitar o actor, non? Entón, na música pasa o mesmo tamén. A parte de un bo cartel, tens que ter unha boa produción. E creo que a verdade conseguiron, grazas ao equipo de goberno, está Leticia, Coral, Aldán, Marta, bueno, todos, non? Iván Costa, eu, pouco pois asesorando. E o que cambiou este ano, o ano pasado, xa que non se pode facer con grupos internacionais polo problema dos voos e tal, pois vamos a facelo con grupos galegos ou un grupo asturiano que non teñen que coller un voo, poden vir nun coche, e hai grupos tamén. Asturias e Galicia normalmente sempre están nos festivais intercélticos, non? Son das nacións celtas, do arco atlántico, entonces, bueno, pois, e logo a retransmisión streaming, logo tamén decidiron poñer unha gran carpa, primeiro aplazalo para outubro, para asegurar que o público pudiera disfrutar, e a verdade que foi un éxito de público, de organización, produción, todo estuvo genial o ano pasado. Este ano esperemos que tamén se repita no verán, e o próximo xa podemos, a ver se podemos atraer a grupos e bandas das nacións celtas. Bretaña, Escocia, Irlanda, País de Gales, Illa de Man, Cornualles, Galicia, Asturias. Maravilloso, e máis xa te adentaches un pouco a seguinte pregunta de que pasa cando chega o confinamento e o COVID, e a resposta é o que diste, non? Se a día todo se pon unha carpa que lo parece Glastonbury, é maravilloso, e se tira para adiante. Entón, a última pregunta antes de pechar, pois sería esa, non? O sea, hai un ano, a situación cambiou totalmente, estamos afeitos a un cronograma no de que cada ano vamos planeando tanto os proxectos persoais como os proxectos de divulgación cultural e de convencer a xente de que a cultura ao final tampouco está tan mal, nin doe, podes ver un concerto, se non che gusta non pasa nada, podes ir ao seguinte, podes ler un libro, se non che gusta non pasa nada, o mesmo que podes ver un partido de fútbol, e iso non quere decir que o fútbol sexa maravilloso ou non, simplemente é unha experiencia, pero de repente pois temos este problema sanitario nas mans, non? Na mostra o cartel xa estaba presentado, hai unhas fotos estupendas e de repente nos pechan. Na literatura anunciase o peche e empeza a haber unha produción masiva en redes
de contidos culturais ao mesmo tempo que hai unha especie de esquizofrenia dicindo non nos canceles desde todos os ámbitos da cultura, que facemos unha folga, que hai determinados países onde a cultura se recoñece como ben social, que hai unhos apoios económicos, que aquí decimos que necesitamos eses apoios e desde o Ministerio se di que a cultura non nos precisa, despois hai unha folga. O sea, toda esta locura que nos parece, ahora se o pensamos, que foi hai 10 anos, pero que estamos convivindo con ela día a día, como a vivistes vos? Que se necesitaría para retomar un pouco a normalidade dentro da cultura e como vos gustaría que fose o que queda de 2021? Como foi a mostra desde ese momento caos? Pensei que estabas, perdón. Non pasa nada, María. Sí, bueno, pois eu supoño que un pouco o que nos pasou en todos os festivais, non? Que estás un pouco en stand-by pensando a ver que imos facer, non? Porque naquel momento non se sabía que podía pasar nun espacio pechado como este, un montón de público, non? Entón, a mostra estaba previsto empezar o 25 de xuño e o confinamento se desfixo, con fin foi o 24. Entón, fixemos unha adaptación do cartaz e tal, retrasamos 10 días, 12 días a inauguración da mostra, reducimos o programa e fixemos un pouco o que fixeron eles, que fixeron todos os festivais, eu creo, do país, que intentar, o sea, favorecer toda a produción nacional, galega, o sea, fundamentalmente traer producións de aquí, entón o cartaz... Porén, fostes a primeira iniciativa cultural dese tipo que dixo non se cancela, adíase. Sí, fomos a primeira. A primeira, creo que digo, lle decía antes a Camilo, co GREC a nivel estatal, que a diferencia co GREC tamén traballa moito aire libre, e nós non. Entón aí, pois, foi unha decisión tamén importante, porque podíamos deixalo para setembro, como fixo moitas festivales, pero decidimos facelo, aproveitar ese momento que parecía que había unha fiestra e abrirnos tamén a porta do teatro, porque isto estaba sendo xa insoportable para os artistas, o propio público, non? Entón, bueno, foi investir en unha desinfección que hoxe xa non se fan dese tipo absoluta, de cada butaca, de cada tata, de cada foco, todo, cada día, incluso en cada momento, non? O sea, se este espazo se ocupa ahora, entraba unha empresa e desinfectaba todo hasta que entrara o próximo grupo, tal, va. Entón, foi un pouco esa decisión, o resultado foi moi bo, porque o público foi divino no sentido de comportamento, non? Que non houve ningún só incidente, entraban por aquí, salían por ali, ninguén sacou a máscara, sabes? Os artistas igual, todo o mundo con unha precaución. Entón, bueno, foi unha experiencia extraña, porque os actores e as actrices les costa moito estar no escenario e nos decían todo o mundo a impresión que lles causaba por primeira vez a ver ao público enmascarado, non? E dicía, ai, se lles daba un repelús, non sei, vos no escenario, cando vos pasa, tal, pero bueno, foi unha experiencia fermosa, tamén de equipo, de produción, nese sentido, de codo con codo, sabes, todos a traballar por isto, e non podo dicir máis que foi unha experiencia boa, que a cultura, o sea, non hai un solo, é que claro, a mí agora se me fai corto isto, non? Porque os escoito eles e teño ganas de interactuar con eles e de cousas que dixeron contestarle que xa non vai poder ser. Pero creo que hai unha cousa que meto así de coletilla con este tema de cultura segura, efectivamente, o sea, non hai unha sola persona contagiada nun teatro. No, porén se pecharon teatros neste ano. Se pecharon e siguen a un 30%, o sea, mentras as iglesias tiñan un 50%, os teatros tiñan un 30%, e mentras... É ridículo, non? Pero bueno, non sei... Deixamos correr, se non falo moito. Nos pasamos desde o ámbito literario a producir, a non calar. No, sabes o que pasa? Que eu estou pensando que finalmente as crisis non evidencian un cambio, evidencian a situación anterior. E cando unha sociedade, xa non falo nin de goberno, nin de Estado, cando unha sociedade considera que hai partes prescindibles desa sociedade, cando chega o momento da crise, esa parte é a primeira que cae, porque no imaginario da sociedade como un conxunto non se percibe a importancia deso. E máis ou menos iso é o que sucede coa cultura en Galicia ou coa cultura nesa especie de entelequia política que é España. A cultura, e estou falando casi como espectador, tuvo que sufrir, pero cunha particularidade, non sufriu a cultura en conxunto.
É dicir, se entendemos por cultura todo o espectro cultural, as plataformas que venden cine e series saliron beneficiadas, é dicir, e recibiron máis ingresos. O que quere dicir que non toda a cultura sufriu por igual, senón que houve beneficiados. Que se entenda que o consumo de cultura, os usuarios de cultura, fixeron unhas eleccións, fixeron unha elección sobre que vou consumir a partir de agora en función das coordenadas sociais que recibiron a través da pantalla, basicamente. Entón, aí o que se lles dixo a xente, bueno, pois tendes HBO, e de entreténdoos con eso. Claro, se esa é a mensaxe que se trasladou, esa é a mensaxe que unha vez máis reafirma a mesma dinámica na que estamos vivindo no conxunto da sociedade, que é unha dinámica de hipercapitalismo no que ao final sempre salen beneficiadas aquelas empresas con capacidade de resistencia económica e de penetración na sociedade. Ao final, quen sale perxudicado é o proletariado cultural, aquel que está defendendo un proxecto que necesita de intermediarios que non son el, non? Que non lle chega coa rede. Entón, creo que en ese aspecto, o primeiro que deberíamos pensar, incluso antes de pensar como solventamos este problema, é se podemos utilizar este problema para solventar o problema anterior, que ou conseguimos que a cultura en conxunto e por partes sexa entendida como que é dicir, como unha especie de ben social, e aqueles que fan cultura o perciben tamén da mesma maneira, é dicir, que teñen que asumir a responsabilidade, que teñen que facer unha contribución, pois iba a dicir, como a que fan os farmacéuticos, é dicir, estamos para algo e ese algo está xenerando unha riqueza que non é precisamente económica, ou senón aceptaremos entonces que a cultura é entretemento e que nos momentos de crisis aguda o entretemento non é tan importante como a merluza. No? E creo que aí, ao final, estamos sempre dándolle voltas e, efectivamente, hai unha situación laboral perigosa que non é diferente da situación laboral de moitos outros sectores, e eu creo que, para ben ou para mal, se a cultura di somos un ben, ten que demostrar que é un ben. E eu creo que, efectivamente, a cultura é un ben e que ten que aportar esa plusvalía que non é económica á sociedade, pero temos que pensar cando aportamos, quen aporta, e se a sociedade está percibindo que existe esa plusvalía, porque igual non está percibindo. Entón, eu creo que ao final, si hai sectores culturales que saíron beneficiados, con unha particularidade, é que somos tan exquisitos que a veces pensamos que Netflix non fai cultura. E que a xente que a consume non a consume como cultura, e sí que consumen Netflix como cultura. E non lle podes decir a unha persona, decir, eu incluso hai veces vexo que veces nas que hai incluso cultura en Telecinco. E entón dis, bueno, se decimos a xente isto non é cultura, Netflix non é cultura, quizáis os equivocados sexamos nós que non estamos percibindo realmente que se entende a día de hoxe, é dicir, que esperan os tempos de nós hoxe cando pronunciamos o concepto cultura. Perdón, Desde as librerías, que pasou? Eu desde as librerías nesta etapa da pandemia pensas, estás aí que non 2 meses pechados e diste, este non vai a ser, ves como Amazon era o que servía, todo a través de contaban os chavales os repartidores, xa unha vez que abrimos, como lle tiraban as cousas no ascensor, os cartos. Lle tiraban porque a xente tiña medo. Bueno, logo, o que, no caso das librerías, non sei se foi bo ou se foi malo o peche destes 2 meses que tivemos, pero cando abrimos, vimos, como, por exemplo, a menos os nosos clientes se volcaron. E se volcaron, e se antes, ao mellor, se marcaban 4 libros, viñan, marcaban 8, entendes? Pero foi impresionante a maneira de volcarse ca pequena librería. E además viñan e cho decían, o sea que... E logo, por exemplo, isto se demostrou moitísimo no Nadal, eu, como, por exemplo, no Nadal, vin moitísima xente nova mercando galego. Mira que temos o problema co galego, co libro galego. Bueno, pois eu, xente que non coñecía, chavalada nova, que entraban, nin se preguntaban, eles estaban por ali, mercaban,
falaban galego e dicías, bueno, algo que é como se lle desen unha dosis de vitaminas e como non tiñan palondeiro, pois esa aí que se lle deu por ler, algo bo a pandemia sacou para, ao menos eu falo, a nosa libraría, que e a xente se volcou moitísimo. E nós, por exemplo, cando estivemos pechados esos 2 meses, teñamos repartidora a domicilio, que podemos, nos, en 2 horas de levar, mandarte os libracas, pero cando che contaban que lle tiraban os cartos e todo eso, dixen yo, bueno, eu me sentía con unha responsabilidade, me sentía tan mal, que dicía, se eu, para gañar algo, estou expoñendo a este chaval a que se contase, e ainda por encima, lle tiran cos cartos no ascensor, porque te tiña que deixar. Pero logo, eu estadísticamente non sei se non sei se aumentarían os lectores, non sei. Penso que non aumentaron tanto. A verdade é que a xente volcouse cas librerías para que non pechásemos, para que non, porque isto era un desastre. E agora sí, o problema que temos é a produción que está vindo agora, suxetar eso todo, ti sabes, todos os edicións que están saindo de libros, cantidad de libros que te chegan, caixos de libros, pero incluído galego, o sea que... E, bueno, eu tampouco notei así, eu notei para ben, que vin como, ao menos os nosos clientes, viñeron a apoiarnos e ben, e xente nova, o sea que penso que ao non ter outras cousas o que distí, pois, sí, televisión, cine e libros, en épocas así de... E así, finalmente, para fechar esta mesa, a parte desa, para redondear a pregunta, eu creo que tamén, ás veces teorizamos demasiado, non? E eu creo que esta mesa é útil desde o punto de vista documentalista, non? Agora todos sabemos o que está pasando, pero igual dentro dun ano nos esquecemos e é importante recordar de onde vimos, cara a onde vamos e todas esas cousas. Pero sí que me gustaría pedirse que temos aquí a Anxo Lorenzo e por fin, sí que el deu ese paso adiante, dixo, eu fago concertos fora, eu traballo, eu coñezo a persoas como Lugnasa, coñezo a bandas internacionais, colaboro con elas, iso é un motivo de orgullo, pois para pedirte que nos contes a tua experiencia aí no confinamento, nesa soidade, e pechar unha mesa que fala da cultura, ofertando a xente cultura, e se nos podese tocar un tema pequerrechiño para experimentalo, porque non é mesmo decir o tema é moi bonito que escoitar ese tema. Sí, nada, só decir eso, que na música unha das cousas que me coa pandemia, unha das cousas boas é que a xente iba a escoitar música tradicional, o sea, que algo que moitas veces non pasa nos festivais, non? Porque a xente está na barra, vou a tomar unha cerveza, están falando, e moi pouco respeto. E moitas veces non se paga, como no teatro, na literatura, a xente vai gratis, o Festival da Figueira é gratis, o de Moaña é gratis, Pardiñas é gratis, entonces a xente non valora tampouco, ti pagas Netflix, se queres ver unha película tal, ou ler un libro tens que pagar, ou ir a unha obra de teatro. Na música non, hai moitos festivais, quizáis polas políticas culturais que temos, durante tantos anos, pois todo sempre foi gratis, entón é un problema porque a xente non valora a cultura, se o regalas, a xente non valora. Unha das cousas boas creo que da pandemia que puxese esa xente sentadiña, escuitando música folk, que é rarísimo, non? Imagínate en Ortigueira, imagínate a toda esa xente sentadiña, escuitando os grupos, non? Sin beber, sin fumar, en fin. Hai nada, se queredes os toco un temiña como así, que é un instrumento moi pequeniño, está feito en Santiago por Paparolo, un luthier dali, de barro, moi pequeniño, moi das cousas tamén disfrutar das pequenas cousas durante a pandemia, unha foi esta. Ten un sonido moi semellante ao whistle, toquei durante unha xira en Irlanda, e agora vou a tocar unha giga irlandesa que semella unha muñeira e despois un pasacorredoiras galego.
Bueno, eso Lorenzo. Eu creo que eso é a cultura, non é só o que nos dá a cultura, é iso que nos está rebulindo agora por dentro, nos facía mover os pés. Eso é, eso está. Moitísimas grazas, que sigamos loitando para a cultura e que nos vexamos nos concertos, nas librerías, rexoubando no teatro e nos bares. Gracias a todos.